após séculos de estarmos de costas viradas, já era hora de nos falarmos e de nos ouvirmos. Aqui começa o Galiportos, Galiza e Portugal, voz a voz. Um, dois, três, sim! Un macho gallego de viaje a la luna para hacer experiencias sexuales con una marciana. Nada más poner pie en el planeta tiró de carallo y todas las galacticonas temblaron. Hay un gallego en la luna. Hay un gallego en la luna, hay un gallego en la luna, que ha venido del Ferrol. A diáspora galega en América volta estes días a actualidade da man do xornalista e escritor Arturo Lezcano, que presenta en diferentes localidades do país a súa última obra, O País Invisible. A epopeia atlántica da diáspora galega, Libros del Cao 2025, nela e a modo de crónica tratou de sintetizar nunhas 600 páxinas as experiencias que lle contaron máis de 150 persoas entrevistadas que tiveron como destino países como Argentina, México, Panamá ou Estados Unidos. O resultado é un traballo que está a espertar emocións tamén nas propias presentacións do libro. É emocionante. Para min é o maior orgullo que teño desde que me propuxen sacar esta obra. En cada presentación acontece algo máxico, explica o Ferrolán a Nós Diario. Esta cuarta-feira deu a coñecer a obra en Pontevedra, onde voltará mañá, e o sábado estará na Coruña. Cando se saca este tema hai un efecto espello e aparecen as experiencias que todos temos. É o máis bonito que un pode obter cando conta unha historia que nos conforma como país, sinala. Investigador da diáspora portuguesa, vamos a ver se sigo por aquí, Daniel Bastos há moito que quería escrever unha historia concisa e ilustrada da emigración portuguesa, e recorreu para iso os monumentos presentes en Portugal continental e nas rexións autónomas, contando con imaxes recollidas polo fotógrafo Luís Carballido. A recolla resultou no libro Monumentos ao Emigrante, unha homenaxe á historia da emigración portuguesa, que será presentado en 20 de maio na Sociedade de Xeografía de Lisboa. Entrevista a Axencia Lusa, o historiador dixo que existen monumentos ao emigrante en todo o territorio nacional, quer no continente, quer nos arquipélagos da Madeira dos Azores, e que por si é revelador de como, de facto, a emigración é unha constante estrutural da historia portuguesa. Estas estatuas, bustos ou memoriais existen desde as pequenas aldeas do interior até as máis grandiosas aglomeracións urbanas e foran, sobre todo, construídas no último medio século, afirmou. Isto é o que escribía, son dous artigos que escribían este último. Mala de cartón é o símbolo máis presente nos monumentos. O emigrante en Portugal, pola Axencia Lusa, publicado 19 de maio de 2025, o anterior que escoitastes é o título Arturo Lezcano Ispe, a emigración galega a América no País Invisible, e obra o título do artigo de Escuredo para Nós Diario o 22 de outubro de 2025.
Ola, ola, boas, eu son Germán Esteves, xa sabedes, o xermano a portuguesa, e aquí estades nunha nova edición do voso Galiportus, esta xanela galaico-portuguesa, contando historias cada vez máis e millores a norte e a sur do Miño, conectando xentes, palabras e grandes emocións. Benvidos. Benvidas, hoxe como escoitastes na música da intro, ese galego que chegou ata a lúa, extensible tamén para os portugueses que chegaron a todos os recantos do mundo, e tamén, despois destas pequenas intros dos artigos xornalísticos sobre dous libros fantásticos, como escoitastes que non sodes parvos, hoxe falamos de migración, de migracións de dous dos povos que máis importantes foron e son a hora de configurar a historia humana dos povos e das migracións por todo o planeta. E aquí estades, en Radio Lleriz no 107.2 da FM, nas plataformas para cando nos queirades escoitar, facendo un auténtico programón. Hoxe estamos moi felices, temos xa en directo connosco os dous protagonistas destes nosos libros. Antes de máis, tamén apresento a miña compañera que está aquí no estudio, Anaís Prada. Anaís é psicóloga sanitaria e educadora de menores, con amplísima experiencia en migración. Boas, Anaís. Boas. Un placer contar contigo aquí tamén no Galiportus para falarmos de algo como é, pois, eses síndromes, eses estrés postraumáticos, eses duelos migratorios. Falaremos un poquinho no tramo final do programa sobre todo isto. E a presentada Anaís, falo tamén cos convidados, os encargados de facer estas dúas fantásticas obras xornalísticas e historiográficas, como son dun lado o galego Arturo Lezcano. Moi boas, Arturo. Moi boas, Germán, que tal? Encantado de estar con vos. Un placer, Arturo Lezcano, traballou 12 anos como correspondente en Latinoamérica, colaborador en El País, Gato Pardo, no Globo Brasileiro, no Jotdown, Vanity Fair, na Voz de Galicia. Foi guionista en Salvados, tamén na Sexta, na tele estatal española, e produtor no NBC Telemundo. Seguro que me deixei algunha cousiña aí polo medio, Arturo. Bueno, pode ser porque non é que sexa un mérito meu, senón da procelosa vida do xornalista hoxe chamado freelance, e antes, pois, máis ou menos independente, así que de seguro que algún nome máis haberá por aí. Pois unha maravilla contarmos con Arturo, autor de O País Invisible, a epopea atlántica da diáspora galega da que agora falamos. Do lado portugués tamén estamos moi felices de contarmos con Daniel Bastos, dai de Fafe do Norte, case veciño noso, porta con porta, licenciado en Historia pola Universidade de Évora, con varios libros publicados no dominio da historia de migración, con moitísimo contacto estreito coas comunidades portuguesas, sempre foi temática de interese para el. Ven de publicar este Monumento Emigrante en 2025, unha homenaxe á historia de migración portuguesa. Benvido, Daniel. Obrigado pela oportunidade de aqui falar para um privilegiado auditório galaico-português. É uma honra e um privilégio. Muito obrigado. O privilexio noso. Arranco xa coa primeira pregunta evidente. Qual é a motivación para escribir os libros, Arturo? Cal foi esa motivación? Entendo eu que, estando fora e botando tantos anos aí de freelance, viaxando por tantos países, vivindo por Latinoamérica, pois era unha oportunidade interesantísima de intentar abarcar estas historias, non? De onde ven esa motivación? Bueno, dunha banda é exactamente o que diste. Eu diría que antes, porque eu viaxei bastantes anos antes de ir vivir dun xeito definitivo para América Latina, entón podería dicir que máis de media vida viaxando por alá xa me deu unha motivación que se cadra tiña un aquel oculto, pero que está presente en todos nós, tamén nos nosos ben queridos irmáns portugueses, que é pois que algo temos aí dentro que nos fai ir cara a outra banda. Sempre dicimos que non hai galegos en parente na emigración, e claro, de escoitar historias na casa, de escoitar tantas historias xa traballando ali, que isto é curioso, eu era correspondente da actualidade normal, digamos, da América Latina, pero claro, os medios galegos pros que traballaba, a Televisión de Galicia, a Radio Galega, etc., pois decatáronse de que, bueno, que tiñan unha persoa,
un xornalista independente daquel lado, entón, en canto pasaba algo, axiña ia eu cubrir pois un secuestro dun galego en Venezuela ou un aniversario dun centro galego non sei onde. Entón, así coñecín moitas máis historias, fun metendo nun caixón, nunha carpetiña do meu ordenador, e despois do cabo dos anos, cando xa volvín, pois decateime que aí había algo, un relato que se cadra estaba sen contar, que non é nin máis nin menos que o relato xornalístico, non historiográfico, senón xornalístico, de preguntarlle a xente pola súa vida e tentar deitalo nun fío de historias que é o que conforma ese noso país invisible. E pola túa banda, Daniel, fala Arturo dese relato xornalístico, o teu é un relato máis historiográfico e un relato fotográfico desa homenaxe constante aos que están na casa para os que se foron. De onde parte esa idea do monumento emigrante? Bem, eu sou um apaixonado pelas comunidades portuguesas. Essa paixão vem desde a formação na área da História, na Universidade, na licenciatura em História na Universidade de Évora. A terra de onde eu sou natural, Faf, aqui o Baixo Minho, é uma terra fortemente marcada pela imigração, desde o final do século XIX e início do século XX para o Brasil, depois na segunda metade do século XX para a França, e isto também leva a que tenha familiares diretamente ligados à imigração, desde logo o meu pai, que esteve em França também há alguns anos, tenho família no Canadá, e tudo isto se consolidou há cerca de uma década, quando tive também o grato prazer de conhecer o saudoso fotógrafo Geraldo Loncourt, que é o fotógrafo que imortalizou a imigração portuguesa a salto, portanto, clandestina, nos anos 60 e 70 para a França. Desde aí que tenho realizado uma série de livros dedicados à história da imigração portuguesa e desde aí também que tinha muito a ambição e o desejo de fazer uma história concisa e ilustrada da imigração portuguesa. E ela surgiu da oportunidade ao longo dos últimos anos do levantamento que fui realizando dos vários monumentos espalhados pelo país, Portugal, continental e arquipélagos, da Madeira e dos Açores, da existência de vários monumentos dedicados aos nossos imigrantes. Consegui fazer uma parceria muito profícua com um fotógrafo muito talentoso, o Luís Carvalho, natural de Viana do Castelo, mas há vários anos a residir em Barcelos, portanto, também um minhoto, e a partir desse casamento feliz entre a história e a fotografia foi de facto possível realizar esta obra que eu designo como uma história ilustrada da imigração portuguesa. Cada um destes monumentos de facto é uma peça do puzzle da história da imigração portuguesa. Hai máis de 100 fotografías, non, Daniel? Penso que son 120 e tal. Sim, no levantamento que nós fizemos ao longo, portanto, o livro foi editado em 2025, tem estado agora, temos feito várias apresentações, quer aqui em Portugal, quer na Junta de Diáspora Portuguesa. Nós fizemos um levantamento de 123 monumentos, desde o norte de Portugal continental até os arquipélagos da Madeira e dos Açores. Existem monumentos aos imigrantes portugueses em todos os 18 distritos de Portugal continental e nos arquipélagos da Madeira e dos Açores. O que por si também é revelador e do impacto do fenómeno da imigração no território nacional. Claro. Hai unha cita, hai unha, digamos que no prólogo do teu libro, Arturo, unha frase interesantísima, hai moitas durante o transcurso do libro, mas hai unha que se me quedou aí gravada, que digamos que pois non había un relato dos galegos emigrados. Sí que hai un relato, posiblemente sí que italianos, os grandes povos que emigraron, non? Os italianos, os irlandeses, os xudeos tiñan o seu propio relato. Pensades, Arturo, e neste caso tamén Daniel, que a emigración galega e a emigración portuguesa, estas grandes emigracións atlánticas, ibéricas, faltalle ese relato. Agora parece que co País Invisible xa o temos. Do lado portugués tamén, Daniel, non sei como ves isto. Bueno, por responder desta banda,
se cadra, Portugal evidentemente é un caso aparte que eu creo que non está, considero, ni na parte dos italianos, irlandeses e xudeos que tan ben explotaron non historiográficamente, non académicamente, que seguro que sí, igual que os galegos, pero non tanto dende a ficción, dende a construción dun imaginario dos seus países invisibles, daqueles que non conforman ningunha fronteira, pero que están do outro lado, na contorna atlántica, pero no caso galego, claro, o caso galego ten unha cousa diferente ao resto, que non é, neste caso, sin entrar en termos políticos ideolóxicos, nunca chegou a ser unha nación-estado, e se cadra perdeu un pouco o fío de tentar construir ese relato. A esos hai que sumar tamén que Galicia dentro de a corona de Castela e despois de España formou parte de daquelas outras non migracións, pero sí transterramentos dende Europa cara ás Américas, pois dentro dos contingentes que aló ían, non? Igual que podería pasar en Portugal. Sí que coido que sí que faltaba, sen dúbida, ese relato de pé a terra, dos reporteiros, ou se non son reporteiros, son pois xente que estea interesada en coñecer historias que xa non son as historias dos triunfadores, dos que chegaban con unha man diante outra detrás e volvían millonarios, porque desas soubemos algunhas, pero a min interesaban as historias de lareiras, historias de familia que se contan aquí, se cadra, pois agora neste período de Nadal, por exemplo, nunha aldea como na que estou, na Mariña Lucense, que por certo é unha zona moi cubana, pero que non hai, só con honrosas excepcións, un relato, como digo, de pé a terra. E penso que neste caso, como noutros que nos atanxen como pobo, pois sí que deberíamos telo, especialmente nisto, que aí coincidirá Daniel con Portugal, é o fenómeno transversal máis acaído que temos xunto á lingua, obviamente. Entón, parecíame de xustiza pois darlle homenaxe e que só sirva dun primeiro fío do que poidan tirar moitas outras persoas contando as historias que normalmente non cruzan o umbral da casa e que considero, sí, debían estar a dispor para todos os lectores e as lectoras galegos. Daniel. Em Portugal, a história da imigração portuguesa que começa cada vez a ser mais valorizada, mais estudada. Primeiro porque o país, de facto, tem a imigração é, como a historiografia clássica costuma apontar, é uma constante estrutural da história de Portugal. Está desde períodos remotos da história portuguesa, podemos ir inclusivamente aos descobrimentos marítimos, encontrar esse fenómeno tão impactante na sociedade portuguesa. Mas hoje ela ganha maiores contornos de valorização porque há uma cada vez maior percepção na sociedade portuguesa de que os imigrantes são genuínos embaixadores do país no mundo. Em termos políticos, continua a saber muito as comunidades portuguesas espalhadas pelos 4 cantos do mundo pela perspectiva económica, pelo envio das remessas, pelo impacto que isso tem na economia portuguesa, e é um impacto significativo, porque de facto as divisas que são enviadas de França, dos Estados Unidos, do Canadá, da Suíça, da Alemanha, enfim, da dispersa geografia da diáspora portuguesa é de facto significativo e equivale muito àquilo que são os fundos europeus que chegam a Portugal, mas sobretudo hoje também há uma clara noção da importância das comunidades portuguesas também do ponto de vista da cultura, do movimento associativo, da solidariedade, da promoção da língua portuguesa e, portanto, há a clara noção de que o país tem nos seus imigrantes genuínos embaixadores, promovem a cultura, que promovem a língua, que internacionalizam marcas do país. O mercado da saudade cada vez é mais procurado pelas empresas portuguesas para ganharem escala e para ganharem novas oportunidades de negócio. E, portanto, é muito interessante como agora se procura, de facto, olhar para o fenómeno imigratório com esse conjunto de potencialidades.
E isto é uma coisa muito recente, porque há anos atrás a imigração era vista como um fado triste que caracterizava o país e malgrado aquilo que é o esvaziamento, o envelhecimento populacional, agora olha-se também pelo prisma das oportunidades que abrem, inclusive agora na perspectiva também da diáspora científica, numa diáspora cada vez mais qualificada e das potencialidades que isto representa também para o país. Nós temos, em números, cerca de metade da população que reside atualmente no território nacional espalhado pelo mundo. Portanto, estima-se que os imigrantes portugueses sejam mais de 5 milhões espalhados pelos vários continentes. Claro, iso mesmo ia fiar un pouco agora. Fala o libro de Arturo, O País Invisible, fala de prácticamente 2 millóns de galegos emigrados entre 1850 e 1960. Agora Daniel comenta eses 5 millóns de portugueses que conforman a diáspora portuguesa polo mundo. Estamos a falar de 150, 180 anos de emigración moderna e contemporánea en paralelo, digamos que son emigracións que primeiro acoden aí á chamada da América e xa na época de posguerra xa son pois emigracións máis dirixidas a Europa. Digamos que hai un claro paralelismo nas dúas, non, Arturo? Bueno, da primeira vagada galega eu non sei equiparala a portuguesa, no caso da galega un pouco máis serodia comparado coa irlandesa e a italiana, pero sí, normalmente ponse o dato de 1836, pero xa dende 1850 en diante, primeiro as colonias de ultramar españolas como era Cuba, daquela, ata 1898, Argentina, Uruguai, lugares de Brasil onde despois non houbo na segunda vagada, especificamente entrando por Santo San Paulo cara ás grandes obras de infraestructura que comezaban pois en Minas Gerais e, por suposto, aquelas cousas absolutamente tolas que acontecían na Amazonia, pero sí, na segunda vaga galega, a América, non a Europa. Estou falando de 1940, 45 ata 1960, 65, aí sí coincide claramente coa portuguesa. Hai lugares como Venezuela, onde é totalmente equiparable, ou mesmo a costa leste dos Estados Unidos, moi nomeadamente Newark e New York. Non sei se se pode equiparar en termos porcentuais, sei da expresión moi grande da inmigración portuguesa, pero, como dicía antes, o caso galego, o estar ás veces diluído nas cifras do conxunto español, pois parece que se desvalorizou en termos de porcentuais e de importancia porcentual. Polos números e polos cálculos feitos polos historiadores galegos ao longo dos anos, e máis alá dos 2 millóns de persoas que saíron nacidas en Galicia, eu creo que o importante é, primeiro, que foi porcentualmente para a poboación galega, que foi un peso maior do que tivo Italia, por exemplo, menor do que tivo Irlanda, e sobre todo pensar nas seguintes xeracións. Falabades de millóns. Bueno, os irlandeses son mestres nisto, non? Din, se vas ao EPIC, o Museo de Migración Irlandesa, non sei cantas dúcias de millóns din, pero vamos, que prácticamente 100 millóns de persoas son irlandesas no mundo. Eu non sei se somos tantos galegos ou portugueses, pero o que sí teño, por certo, despois de coñecelos de primeira man, as fontes directas, sei que fillos, netos, bisnetos actualmente, como me está ocorrendo ahora nestes meses, consideranse a si mesmo galegos, e eu non os vou quitar do seu miolo, non? Se eles se consideran galegos, mesmo non tendo nacido, mesmo non tendo ido a Galicia, por algo será, de seguro acontece con portugueses, e isto me leva a pensar que somos moitos máis millóns de xente con relevancia a unha cultura propia que é a nosa, do que normalmente se di. E iso creo que hai que valorizalo xa. Claro, falamos, Daniel, de 2 ou 5 que emigraron, despois teríamos que contar, non é o obxectivo deste programa andar aquí a botar contas, mas sí que é relevante, non? O que comenta Arturo, netos, bisnetos, xa sabes o que acontece en lugares como en Argentina, onde todos os españois son coñecidos de galegos, por algo será. A migración portuguesa, Daniel, tamén é moi atlántica. Falaba el de Venezuela, veñenme á cabeza tamén, eu estive en Venezuela, tantísimos madeirenses
que acabaron alá en Venezuela. Sim, nos ciclos da imigração contemporânea portuguesa, o Brasil foi o principal destino da imigração portuguesa até ao início do século XX. Embora nesse mesmo período também comunidades açorianas do arquipélago dos Açores tenham instalado nos Estados Unidos, em particular na Califórnia, a partir da segunda metade do século XX, a imigração portuguesa continental é sobretudo uma imigração intra-europeia para o centro da Europa, em particular para a França. É a epopeia da imigração portuguesa a salto, que levou mais de 1 milhão de imigrantes portugueses entre as décadas de 1960 e 70 à procura de melhores condições de vida para a França. Muitos jovens também em fuga ao serviço militar para não serem incorporados na guerra colonial. Portugal, a partir do início da década de 60, combatia em Angola, Moçambique e Guiné-Bissau, um país marcado pelo aspecto da pobreza, da ditadura. A partir já do final do século XX, embora é importante também realçar que na segunda metade do século XX, e em particular nos Açores, houve um grande fluxo imigratório para a América do Norte. A imigração portuguesa oficial para o Canadá começou em 1953. São sobretudo açorianos que se instalam no Canadá, também reforçam o contingente nos Estados Unidos. A partir dos anos 60 e 50, a comunidade madeirense se instala na Venezuela, que é hoje uma das maiores comunidades portuguesas na América Latina, a seguir ao Brasil, e que atravessa hoje dificuldades enormes devido à instabilidade socioeconómica e política da Venezuela ao longo dos últimos anos. E açorianos no Canadá, não, Daniel? Sim, nós temos estimativa de 500 mil de luso-canadianos, assim como também nos Estados Unidos. Temos muitas comunidades portuguesas na Califórnia, açorianos, no Canadá, em particular em Toronto, mas também em Montreal. Na África do Sul, também uma grande comunidade portuguesa, sobretudo também madeirense, e inclusive na Austrália. Hoje o país mudou o seu paradigma, hoje também somos um país de imigrantes, que é algo que está a marcar muito a sociedade portuguesa e também tem sido arma de combate dos partidos populistas ou extremistas que, enfim, têm feito o seu caminho no contexto europeu. Portugal também não é imune a isso, mas hoje, sobretudo, a imigração portuguesa é uma imigração que cada vez mais se encaminha para a Europa do Norte, para os Países Baixos, para a Escandinávia. Curiosamente, a Espanha é dos destinos, curiosamente, dado o programa, não é? Porque é sabido que Espanha, ainda por exemplo, no ano passado, foi um dos principais destinos da imigração portuguesa, não é? A proximidade geográfica e algumas oportunidades de trabalho tem levado vários imigrantes portugueses nos últimos anos a escolher a Espanha como um território de imigração. No ano passado, portanto, Espanha e Suíça foram os principais destinos da imigração portuguesa, segundo os dados que saíram muito recentemente. Logo, Daniel, no final da entrevista falaremos un pouco do momento actual, evidentemente, dos últimos 15, 20 anos, o relato destas últimas ondas vagas de migración, de xente, digamos, da nosa xeración e as que veñen por debaixo, que son emigracións moito máis cualificadas, mas deixádeme voltar un pouco aí a este pasado e esos motivos que levou as xentes galegas e portuguesas a emigrar e que forman parte do relato dos vosos libros. Arturo, comentas un pouco no teu libro aí no prólogo que hai un digamos, unha facción, hai un componente moi particular que é o minifundio. O minifundio era riqueza, máis pouca riqueza, e ao final tamén estabas un pouco obrigado a buscar-te a vida. E nisto coincide Galicia, sobre todo o norte de Portugal.
Xa me comenta agora Daniel, comezo por ti, Arturo. Bueno, sí, no meu caso é unha tese sostida nin máis nin menos polo profesor Barreiro Fernández e moitos outros, obviamente, que bueno, nesas estructuras sociodemográficas tan diferenciadas que ten Galicia, especialmente quitando Asturias, pois co resto de España, foron moi importantes, non só de emigrar, senón outras moitas cousas, mesmo sendo terras aforadas ata 1926, pois a xente tiña un anaquiño de terra que lle permitía, digo eu no libro, se non vivir, polo menos sobrevivir. E iso, curiosamente, que é o que máis nos forma, ao mesmo tempo que facía un pouquiño de látigo de escravitude, non? De ascripción á terra, ao mesmo tempo era o que permitía emigrar, porque con ese anaquiño de terra podíase arrendar, podías subarrendar neste caso, podíase vender o dominio útil, podías xogar con algo que outros povos do sur de España, por exemplo, cos latifundios, povos maioritariamente xornaleiros, non tiñan esa oportunidade. Así que, dende logo, non sei no norte de Portugal, imagino que tamén, pero no caso de Galicia é unha cosa absolutamente notoria, porque se algo nos atravesa, a parte da lingua e a parte da emigración, esa emigración en parte ben porque somos fillos do minifundio, e esa curiosidade que non hai, é totalmente uniforme a división da terra dende Ortegal ao Miño. Non hai ningún lugar onde poidamos falar de latifundios, podemos falar de diferentes formas de colleitas e de sementar a terra, pero sempre cada concepto de propiedade é o que nos sustentou e o que ao mesmo tempo nos escravizou e nos conseguiu mandar cara ás Américas. Sí, Daniel, estendemos ese de Ortegal a Miño a Todouro, seguramente, non sei que o que che parece, veñenme á cabeza moitas das túas fotografías tamén aí nos inicios do libro, zonas que aquí coñecemos moi ben, a Raya, Arcos, Melgaso, Monsaun, Paredes de Coura, a zona toda de Vieira do Miño, Montalegre, a Raya Seca, todas esas fotografías que tamén conforman unha paisaxe dentro desa unicidade de Portugal, mais unha paisaxe un tanto diferente, non? Tamén fillos do minifundio aí no norte. Sim, e foi essa pobreza rural, essa estreiteza de horizontes e não esquecer que partilhamos esse destino comum durante muitos anos, vivermos em regimes ditatoriais, a falta de liberdade. No caso português, como há pouco referia, por exemplo, nas décadas de 60 e 70, a guerra colonial engrossou ainda mais as fileiras da imigração ilegal e, portanto, foram dessas, de facto, as principais razões ou motivações para a imigração portuguesa. Foi um fenómeno extremamente impactante nesse período, em particular para o centro da Europa. Hoje as razões são razões que estão muito ligadas aos baixos salários. Portugal tem uma realidade salarial que leva a que muitos portugueses, quer mais qualificados ou menos qualificados em termos das suas habilitações, mas pegando, por exemplo, em casos de jovens médicos, enfermeiros ou arquitetos, que por via daquilo que são a atratividade salarial e a maior facilidade de progressão salarial, de progressão de carreira, e o problema da crise habitacional, que afeta hoje a sociedade portuguesa também de forma bastante impactante, continua a levar que milhares de portugueses continuem a ter na imigração um caminho para procurar melhores condições de vida. No ano passado, portanto em 2024, saíram de Portugal, embora baixou um pouco o fluxo imigratório, mas estamos a falar de médias de 65 a 70 mil portugueses a saírem do país, portanto, o que ainda é de facto significativo e que tem sobretudo a Europa do Norte como principal destino. A América já não é um destino privilegiado da imigração portuguesa, de facto,
hoje a imigração portuguesa encaminha-se muito para países como a Holanda ou os Países Baixos. A Inglaterra também já não tanto desde o Brexit, mas Dinamarca, Noruega, Suécia, França, Alemanha, Suíça, Luxemburgo e a Espanha continuam a ser hoje os países que acolhem mais imigrantes portugueses. Deixademe preguntarvos tamén por un termo que é moi interesante, non sei o que acontecerá nas emigracións de italianos, irlandeses e xudeos, non é motivo do Galiportus falar con italianos e irlandeses, mas podía estar moi ben. Que acontece aí arredor da saudade? Do lado galego moitas veces utilizamos tamén morriña en portugués estándar, simplemente é un tipo de chuvia, é dicir, así como unha morriña, unha chuvia moi fina. Do lado galego ten esa connotación como sinónimo tamén de saudade. Este sentimento tan vinculado ás emigracións, pensades, Arturo, comezo por ti, é único, ten tamén moito vínculo con ese terruño, con ese minifundio, con esa propiedade, simplemente coa terra que deixaches atrás, con esa terra tan chea de aldeas, tan dispersa, tan propia, xeográficamente tan diferente de outras partes da propia Europa? A ver, é curioso porque normalmente esta pregunta que sempre me fan daría unha resposta, pero neste foro penso que a resposta ten que ser un pouco diferente, faime pensar, porque polo seguinte, bueno, claro, eu falo máis vinculado un pouco ao obxecto do meu libro, que non son as emigracións europeas post-1960, ese será materia de outro libro en todo caso, senón das americanas ata 1960, que é outro tipo de desarraigamento, claramente, outro tipo de comunicación, de transporte, de casuística de retorno, en fin. Pero sempre falamos da saudade da morriña e que conforman, claro, tanto a xente que está aquí como a xente que marchou, por ese sentimento dunha terra e un tempo que xa non volve, é por iso que os centros e as asociacións galegas fora son como cápsulas do tempo, e ben que me parece, malia que pareza unha ucronía, pois chegar a calquera punto das Américas en un desas dúcias ou centos de centros galegos que hai, pois sigamos vendo o hórreo, non? O espigueiro e a vaquiña e todo o que deixaron atrás dunha Galicia que xa non existe. Pero, curiosamente, nunca falamos de que hai vamos poñer dous povos, que son tres países en realidade, un é o pobo do Río da Plata, é dicir, Argentina e Uruguai, e outro é o Brasil, con todas as súas características totalmente diferenciadas do norte ao sul e do nordeste ao sudeste, pero que comparten tamén ese sentimento. Así que eu diría que, e non quero entrar en Portugal, que ahora o fará Daniel, tamén hai saudade como conformador de territorio naqueles países receptores de moitos emigrantes. Ou así parece indicalo, pois, polo menos a miña experiencia de vivir moitos anos entre eles. Entón, ese concepto de saudade ou de morriña para nós tamén, realmente a min sempre me quedou grande de definir. Eu creo que, non sei, axeitei algunha cousa no libro, pero, dende logo, agora penso que é un sentimento de ida e volta, de orixe e destino, e con certeza, seguro, que o compartimos cos portugueses, pero cando se fala de povos melancólicos e nos meten os portugueses, tamén metería os brasileiros, tamén metería os argentinos e os uruguaios. Daniel, como ves do teu lado, retratades aí no Monumento Emigrante tantísimas estatuas nas que aparece sempre a maleta que decimos aquí, esa mala que retrata perfectamente o que é pois unha saudade física moitas veces e outra emocional, non? De ver constantemente no recordo o que deixaches atrás. Sim, e é um símbolo muito ligado à imigração portuguesa a salto dos anos 60 e 70. De facto, a maioria dos monumentos, de mais de uma centena de monumentos espalhados pelo país, são de homenagem aos imigrantes portugueses desse período. Mas relativamente ainda à saudade, além da mala ser de facto o símbolo, o ícone mais presente em todos os monumentos espalhados por Portugal continental e insular,
as inscrições que acompanham esses objetos, ou que adornam, ou que dão nota informativa desses monumentos, todos eles fazem referência à saudade, em pequenos poemas, em pequenos excertos. É interessante porque nos monumentos a expressão ou a referência à saudade assume-se como um sinónimo de Portugal, de facto, e portanto é uma marca que está muito presente, seja nos símbolos, seja inclusivamente nos textos, nas placas informativas que acompanham esses mesmos monumentos, e portanto é indissociável a saudade do fenómeno imigratório, e de facto ela aparece como sendo um sinónimo da própria pátria de origem dos imigrantes portugueses, que a levam naturalmente também para as pátrias de acolhimento, mas isso é uma matriz comum, seja à imigração galaico-portuguesa, seguramente. Non me resisto tamén a preguntarvos aos dous se os vosos libros teñen parte un pouco de crónica persoal, non? De primeira persoa, de crónica familiar tamén de inmigración, Arturo. Sí, no meu caso, bueno, acheguei un pouquiño unha desas historias, ou varias, en realidad, da historia, no meu caso de Ourense precisamente, toda a miña familia é ourensá, nacín en Ferrol e son da Coruña, pero da familia ourensá en Cuba, neste caso, e despois, no meu caso, que non é o canónico no xornalismo de antes, eu se cadra contaxiado e espero que en bo sentido pola narrativa ou a crónica narrativa latinoamericana, sí que me mesturo eu cos personaxes, pero creo que de xeito pertinente por estar canda eles e trazando un arco narrativo eu como personaxe, non nada protagonista, pero sí que me vexo non como emigrante, sí, poño aí no libro como transeúnte deses países onde eu me sinto como se estivese na casa, sen ter que emigrar ou ter migrado obrigadamente, pero feliz de convivir nun territorio tan, podo dicir, non sei, casi tolo, que se me ocurriu chamarlle o país invisible porque realmente sentía que estaba en calquera sitio do noso país, pero alá. Así que sí, eu métome polo medio e as historias familiares que sempre están presentes. Daniel, está a historia familiar tamén en parte nese relato fotográfico e historiográfico, nese homenaxe ao migrante tamén, nesas comunidades portuguesas tamén está parte de Daniel Bastos? Nós aqui, a metodologia que foi usada foi sobretudo a partir do levantamento fotográfico dos vários monumentos, procurar compreender em cada monumento os destinos da imigração portuguesa, as razões da imigração portuguesa, os símbolos ligados à imigração portuguesa. O livro assume-se, por um lado, como uma história de homenagem à imigração portuguesa, por outro lado, assume-se também como um roteiro de patrimonial, que muitos destes monumentos são desconhecidos do grande público. É também um livro simultaneamente pedagógico, no sentido da necessidade de preservação destes monumentos. Alguns deles são monumentos que foram vandalizados, alguns já foram danificados, e, portanto, este foi sobretudo o nosso propósito principal, foi de facto fazermos uma história coletiva. Portanto, isto é uma história coletiva, uma história de homenagem à imigração portuguesa. Cada fotografia é acompanhada de uma descrição do monumento e que procura seguir esta metodologia. Curiosamente, eu há uns anos atrás escrevi um livro de crónicas, e esse sim, um pouco na esteira do Arturo, mas isso é uma particularidade de vários, que também está ligada à imigração portuguesa, que é algo muito interessante. Não sei se na Galiza também isso é perceptível, e que é o seguinte, que é uma das grandes riquezas e mais-valias também das comunidades portuguesas, é que existe imprensa de língua portuguesa no mundo. Ou seja, no caso da América, do Canadá, por exemplo, existem vários jornais portugueses, canais de televisão, canais de rádio, revistas, e, portanto, a imprensa de língua portuguesa realizada no seio das comunidades portuguesas é uma mais-valia, na qual eu colaboro regularmente, e, portanto,
nessas várias crónicas que fui escrevendo e que vou escrevendo ao longo dos anos, compilei-as há uma série de anos, e de facto, sim, aí segui um pouco essa linha que não segui agora neste livro dos monumentos. Sí, no que comenta Daniel, Arturo rebota a pregunta, evidentemente, sí. Galicia ten outra casuística. No, en realidad, bueno, é exactamente a mesma, e non só iso, sen ir ao fondo da cuestión, bueno, non sabemos... No, referíame á lingua, Arturo, por eso che decía, digo, da lingua, non? Un pouco. Sí, pero en realidade, bueno, a prensa galega na emigración eu creo que ten aínda unha saúde mellor que a prensa galega na Galicia territorial. Xa. É dicir, é un instrumento que xa non é aquela prensa fundamental para a conformación de país de Galicia e dos seus símbolos, que foi toda a prensa galega, especialmente en Cuba e na Argentina nos inicios do século XX, senón que despois, ao longo do tempo, durante o franquismo e despois, aínda agora, mesmo nas épocas digitais, continúa a ser importantísima como conformación de cohesión e tamén de lingua galega, non? Por poñer só un exemplo, este ano estamos cumprindo o 75 aniversario non só do ano castelao, senón que tamén no ano 50, bueno, neste ano digo 2025, que agora remata neste momento en que estamos a falar, pero en 1950 comezou o programa radiofónico precisamente chamado Sempre en Galicia, non sempre en Galiza, pero sempre en Galicia, que se dá nunha radio uruguaya en Montevideo, e que cada domingo pola mañá esperta os uruguayos, os galegos uruguayos, coas mesmas palabras sempre, non? Quero dicir que a imprensa escrita, pero tamén a radiofónica e a televisiva durante moito tempo, a televisión galega sigue estando nos cables e nas televisións de todos os países onde ali estivo, segue a ter unha saúde, como digo, pois envexable, e oxalá continúe sendo así. O tempo na radio xa sabedes que voa, temos que ir acabando. Vou-vos pedir un pouco de brevidade, mas non me resisto do lado do Arturo, que é quen ten o relato máis literario, a preguntarlle, non quero facer moito spoiler, a xente que nos estea escoitando evidentemente ten que ler este libro fantástico, O País Invisible, este relato da diáspora galega, e non me resisto, Arturo, a preguntarche por algunhas deses casos que máis te impactaron. Tuvemos a ocasión de coñecer a Alfonso Graña, ese rei dos xíbaros na Amazonia, ou Antonio Soto Canalejo, por sinalar só algúns, que foi un destacado líder anarcosindicalista alá pola Patagonia. Estamos a falar de centos de millares de migrantes de galegos, moitos chegaron ser moi significativos. Sí, a historia de persoas que chegaron, e normalmente se conta dos homes, porque as mulleres teñen a segunda capa de invisibilidade dentro do País Invisible, lamentablemente é unha eiva que non puiden tampouco vencer como eu gustaría, pero hai moitísimos casos de persoas triunfadoras, digámoslo así, pero para non ir a un caso específico, eu ao mellor quedo, digo sempre, para quen teña o libro ou para quen emprenda a lectura do libro, que non se asuste, ainda que se sean 600 páxinas, porque non hai que ler por completo, son historias autoconclusivas, e cada un pode empezar polo país que queira, lendo primeiro os limiares, iso sí, se é posible, e aí sempre digo que, claro, ao final o derriro que é Panamá, pode ser que por ser o último lea menos xite, eu aconsello a xente que o lea, especialmente se son ourensáns, porque xa sabedes que a maior parte dos galegos de Panamá son de Boborás, fixeron unha obra, aparte da obra da Canle de Panamá, que iso xa foi de toda Galicia, entre 1904 e 1914, houve unha segunda vaga nos anos 50 e primeiros 60, esta que vos digo, Ourensá casi de pleno, que fixeron unha cantidade inxente de cousas e que aínda agora eu creo que é o noso lobby máis importante nas Américas. É dicir, quizáis porque é un país máis pequeno, pero só vos digo que dous dos últimos 3 presidentes panameños son fillos de galegos, a familia, a esposa dun dos maiores nomes e non para ben de Panamá nas últimas décadas, que foi Manuel Antonio Noriega, tamén era galega, e os círculos de empresarios e de xente que emprendeu nun sector moi específico, que non me vou estender, pero sería importante que se soubese máis en Galicia. Todo iso aconteceu en Panamá nun tempo non moi remoto, e a min gustaríame moitísimo que a xente entendese como funcionaban eses grupos
que chegaron dende aldeas de Boborás ou da Ribeira do Avia ou de outros sitios, especialmente ourensáns, abríronse camino non sempre triunfando, pero sí cun fato de historias que merece ser contadas. Daniel, algunha historia percorrendo Portugal e as illas arredor deses monumentos que te impactara tamén a ti? Estes monumentos, a maioria deles são monumentos figurativos dedicados à imigração portuguesa, mas é curioso verificar que no conjunto de mais de uma centena de monumentos existem estátuas e bustos dedicados a personalidades e figuras ainda em vida, a desempenharem papéis extremamente importantes, quer nas comunidades de origem, quer nas comunidades de acolhimento. Desde logo, uma estátua na Ilha do Pico, nos Açores, daquele que é o maior produtor de batata doce do mundo, que é um imigrante português natural dos Açores, radicado há muitos anos na Califórnia e que de facto se tornou um grande empresário, mas que nunca esqueceu as suas raízes açorianas e é um dos maiores beneméritos da sua terra e graças à sua benemerência foi construído um supermercado que tem um papel importante na comunidade local, um centro cultural e social. Enfim, é de facto a solidariedade e a generosidade das comunidades portuguesas e de vários beneméritos imigrantes portugueses é notória. Isso é muito marcante nos Açores. Existe também um busto dedicado ao comendador Batista Sequeira Vieira, que é um dos maiores empresários portugueses em Silicon Valley, também na Califórnia. E depois existem uma série de bustos de imigrantes portugueses aqui em Portugal continental que são os grandes beneméritos e têm permitido o aproveitamento das corporações de bombeiros nas suas terras de origem. O Jampina na Guarda, que é um benemérito, um empresário de sucesso em França, o João Negreiro Guedes em Vidago, em Chaves, que é também um destacado imigrante, neste caso no Connecticut, nos Estados Unidos, e é ele que ainda na semana passada ofereceu aos bombeiros voluntários de Vidago uma ambulância. E já agora também deixem-me dar-lhes nota de um destacado imigrante português na Venezuela, madeirense, que regressou ao arquipélago da Madeira, o Anicolete Teixeira, que tem uma rede de supermercados na Venezuela e que, para homenagear os pais, construiu um museu familiar, que no fundo é um museu de homenagem à imigração madeirense na Venezuela, mas que ele construiu esse museu na sua freguesia de origem, no Faial, na Ilha da Madeira, no Concelho de Santana, que é de facto lindíssimo, tem um núcleo escultórico muito que nós destacamos no livro. Portanto, eu daria esses exemplos como sendo significativos daquilo que é uma marca, eu diria, genética da imigração portuguesa, que é a solidariedade. As últimas 2-3 preguntiñas pídovos brevidade. Pensades que tiñan relacións especialmente ou non tiña por qué galegos e portugueses na migración, Arturo? Esas comunidades. Houbo algunhas, das que eu coñecín son máis recentes, falo de América, por suposto, xa non entro en Andorra ou en Luxemburgo, onde xa sabemos que sí, pero como digo, Newark, dende logo, New Jersey, moi rechamante, e se cadran algúns puntos do Brasil, especialmente no Río de Xaneiro, onde comparten directivas, os dous son galegos e portugueses dominando o sector hoteleiro e moteleiro no Río de Xaneiro. En esas dúas partes, sen dúbida, a parte, claro, xa falamos de Venezuela, no sector das padarías especialmente. Daniel? Eu gostava de destacar um aspecto que acho que é muito interessante, histórico e muito importante da ligação entre Portugal e Galiza, que foi os imigrantes galegos que deram um contributo muito importante em Lisboa e no país em geral, mas eu estava a falar em Lisboa porque ainda hoje vários restaurantes de destaque, por exemplo, em Lisboa, são restaurantes de origem galega e, portanto, é algo que mereceria ser mais estudado. Foi esse impacto importante da imigração galega no nosso país,
no início do século XX. Mas pensas que houve eses encontros tamén nas comunidades no exterior, tanto en América como en Europa, é dicir, un encontro positivo, esa aproximación máis especial que con outros povos, evidentemente, como comentábamos ao principio, irlandeses ou italianos, entre sí? Sem dúvida, e muito facilitada também pela questão linguística, dado que nós, a raiz cultural, linguística, a afinidade que nos liga é profunda e, portanto, isso é um agente facilitador dessa relação de profunda proximidade. En canto ao momento actual, evidentemente, xa o falábamos antes, estamos ante unha migración pois que non ten nada que ver nos últimos anos, esa migración de xente cualificada. Agora tamén se fala da xente que, sendo nova, tamén sendo cualificada, está retornando. Hai en Galicia, tanto Galicia como Portugal teñen datos favoráveis neste sentido. O teu relato acaba en 1960, Arturo, aproveito para preguntarche tamén. Vai haber segundo libro? A ver, eu teño que descansar un pouco porque a verdade quitoume moito tempo doméstico e do traballo cotián, pero sí, sen dúbida eu sí, porque tamén participei da diáspora galega en Londres, na que compartíamos barrio, entre outras cousas, no oeste de Londres, en Notting Hill e en Portobelo. Bueno, eu penso que sí, terei que facelo, é un caso totalmente diferente. Eu, no meu caso, falando dos galegos e do retorno de moitos galegos, infelizmente non creo que se dea máis alá de países en problemas como poden ser os americanos, pero sí podemos falar, e iso está a vista total, é a cantidade de descendentes de galegos que agora poboan Galicia e que felizmente fan que o crecemento vexetativo por primeira vez sexa positivo en Galicia. Moi ben, polo lado portugués, Daniel, falábamos tamén antes desa migración moderna, deses retornados que están voltando para Portugal. Nun Portugal cada vez máis cheo de xentes que queren viver en Portugal por diferentes motivos. Estamos nun Portugal do século XXI moi diferente ao que tiñan os nosos avós cando partían para Suiza ou para Alemanha. Como entender ese momento actual, Daniel? Bem, sem dúvida muito diferente, mas eu gosto sempre de citar uma expressão de um dos maiores escritores portugueses, essa de Queiroz, que designava a imigração como um avanço civilizacional. Eu olho de facto para as migrações, aliás, eu olho para aqueles que são os países mais desenvolvidos do mundo e, se formos ver, contrariamente àquilo que são os discursos hoje muito populistas e em voga, se calhar são as principais potências que de facto receberam e continuam a receber vários imigrantes que são uma força civilizacional e de desenvolvimento. Nós em Portugal continuamos a ser um país de emigrantes, continuam a sair milhares de portugueses todos os anos, a maioria ainda não tão qualificados, é outra questão. Tem-se muito a falar que hoje os imigrantes, a maioria deles são imigrantes qualificados que saem do país. Não. A maioria destes imigrantes continua a ter baixas habilitações literárias, mas, claro, o peso da imigração qualificada cada vez é maior. Também nisso o país, nestes últimos 50 anos, teve um avanço enorme. Mas hoje o país é também um país que recebe imigrantes. E nós hoje, de facto, temos, por exemplo, na comunidade brasileira, é muito interessante e de certa forma, irónico, como hoje são os nossos irmãos brasileiros que nos redescobrem e que encontram no nosso país um destino para aqui começarem os seus novos projetos de vida, quando há mais de 100 anos éramos nós que íamos ao encontro do território brasileiro precisamente para encetar essas trajetórias. Nós hoje temos na comunidade brasileira a comunidade estrangeira mais representativa do nosso país. São mais de uma centena de milhares de imigrantes brasileiros que dão um contributo muito importante. Claro que hoje há um aproveitamento político
sobre as dificuldades que se atravessam ao nível da habitação, quer-se colar as migrações à violência, à insegurança, o que não corresponde em nada à realidade das estatísticas, como nós vamos percebendo e aos dados que vão saindo regularmente. E, de facto, o que é importante aqui realçar é que a imigração, com E e com I, as migrações no seu todo, sejam os portugueses que demandam melhores condições de vida no estrangeiro, sejam aqueles que hoje vêm ao encontro do nosso país, dão um contributo muito importante para o desenvolvimento do nosso país. Se não fossem hoje os imigrantes que escolhem Portugal para aqui trabalhar, nós não tínhamos os descontos que temos para a segurança social, não tínhamos este estabilizar da população. A população tínhamos um envelhecimento mais acentuado, teríamos mais escolas vazias e fechadas, e, portanto, nós, de facto, continuamos a precisar de imigrantes para o nosso desenvolvimento. Claro, as coisas devem ter regras, as coisas devem ser feitas de forma ordenada, mas daí até se ter um discurso anti-imigração, muitas das vezes há essa tentação. Eu acho que isso é um erro crasso e que não tem correspondência com a realidade. Do lado galego, Arturo, evidentemente, tú eres xornalista, relatas, escribes un relato histórico, mas acompañas a actualidade, tela acompañado desde hai moitos anos. Como dibuxamos ese panorama galego, un panorama galego que leva tamén pois un declive importante en números de poboación, perdendo xente nova que ten emigrado. Fálase mesmo de 300-400.000 persoas que saíron nos últimos 15 anos, prácticamente de 17 desde a crise financiera. Como dibuxamos esta Galicia da emigración e da inmigración actual, tendo en conta tamén o que comenta Daniel e esa contribución da inmigración ao PIB galego? Pois un pouco parecido, se cadra, eu non sou estudoso deste fenómeno, pero si se cadra despois de 2007-2008 e nos primeiros 2000, igual que na metade dos 90, igual que na metade dos 80, houbo pequenas vagas bastante localizadas, ademais xeográficamente, tanto de orixe como de destino, de xente non tan cualificada que emigraba. Agora eu creo que é un fluxo bastante sostido de saídas, pero que en ningún caso, como digo, chegan as chegadas das novas diásporas, que, por certo, por sinal, pois son, como se sabe, máis coa lei de netos pronta para ser aprobada, máis da metade, se non a metade, desas persoas que chegan a Galicia, tamén seguramente polos mesmos motivos que chegan moitos brasileiros a Portugal, por cuestións de lingua e de arraigamento familiar, pois todos eses fillos netos ou bisnetos de brasileiros tamén, de cubanos, de uruguaios, argentinos, mexicanos, venezolanos, por suposto, que son a grande maioría agora mesmo, escollen Galicia para facer pé en Europa, e moitos quedan. Así que eu creo que, antes de nada, debemos estar agradecidos, porque sácannos dese buraco vegetativo no que levaba décadas Galicia, permite, como di Daniel, pois que poidamos ou poidan de momentos máis vellos pois ter as súas pensións aseguradas, e ademais pois unha riqueza intelectual, imos dicir así, de xente que é do país con moitas secuencias xa pasadas, pero que eu creo que se debería facer partícipes desa galeguidade que tan invisible ten estado. E digo tan invisible porque aínda en 2025 seguimos en ter un centro de migración que lle explique a esas persoas por que os seus avós ou as súas avós viaxaron para ter unha vida mellor e por que agora eles veñen aquí. Se cadra coñecendo máis esas circunstancias de hai décadas, poderán entender máis as súas propias vidas e con certeza será unha ferramenta de integración maior. Sí, certo, non caía na conta, que boa idea, non, ese centro de migracións, non sei se en Santiago, non sei se no Porto, non sei se en Lisboa, dun lado e do outro son proxectos que deberían estar aí xa, Arturo, sí. Non, dicía porque
Neste caso vamos deixar, na miña opinión, os museos fora de Santiago tratándose de migracións. Son 2 millóns de persoas que saíron por 2 corredores moi pequeniños que poderían ser máis estreitos seguramente que a sala nas que falamos cada un de nós, que son as pasarelas dos peiraos da Coruña e de Vigo. Tamén en certo momento de Vilagarcía Carril, pero sempre a Coruña e Vigo, se algo é expresivo das migracións son os portos, xa sexa Dublín, Nova York, Buenos Aires ou mesmo Río de Xaneiro. Eu coido que veño dicindo moito tempo e, bueno, pola primeira vez nestes días recibín respostas políticas dicindo que xa vai haber cousas relativas a eso. Estou moi contento por iso, a ver se se dá. Pero creo que en vez de ter, como temos hoxe, centros comerciais tapando as vistas das nosas cidades maiores, portuarias e económicas que son a Coruña e Vigo, debería estar non museos, senón centros, espazos de encontración dos que marcharon e dos que volven. E, por suposto, estou seguro que tamén en Lisboa e no Porto. Acabo, sí que xa, con preguntas que precisan resposta moi sintética. Daniel, que foi o máis fácil e o máis difícil da elaboración do teu libro, dese monumento emigrante? O mais difícil foi, por um lado, conseguir finalizar o levantamento, o registro da existência desses monumentos espalhados pelo país, porque não há uma fonte única onde eles estejam registados, para ter de ser um cruzamento de várias fontes, desde fontes locais, fontes regionais, internet. Depois também a questão fotográfica foi extremamente hercúlea. O Luís Carvalho fez um trabalho insano, percorreu o país todo, o país Portugal continental, do norte até ao sul. Tivemos um apoio muito valioso dos arquipélagos da Madeira e dos Açores. O mais fácil é agora, digamos, o prazer incomensurável que se obtém de apresentar esta obra junto, em particular, das comunidades portuguesas no estrangeiro. Eu estive recentemente em Nova York, em Toronto, em Paris, enfim, e a alegria genuína dos nossos imigrantes ao receberem a obra e ao verem um bocadinho das suas terras ali representadas e um pouco daquilo que são as suas trajetórias de vida, bem, isso é o mais fácil e é aquilo que nos dá mais prazer agora, depois da obra estar concluída. E polo teu lado, Arturo, máis de 200 historias, tiñas moitas máis, que daba para 2000 páxinas o libro que ao final tivese que sintetizar. Que foi o máis fácil e que foi o máis difícil? Bueno, o máis difícil foi iso porque o texto inicial tiña o dobre, así que ian ser 2 volumes en galego e despois traducilos para castellano, e ao final sintetizei, mal que ben, e o máis fácil, o máis fácil foi a maravillosa experiencia de encontrar as historias máis próximas en lugares moi distantes físicamente, non? O que confirma pois que as distancias son moitas veces emocionais e que tanto dá estar no medio do Amazonas que estar nun barrio pois de New Jersey, por exemplo, ou da Patagonia, e sentir que está un na casa. Eu creo que iso é impagable para calquera que faga xornalismo, poder sentar e que lle conten as vidas persoas tan próximas a nós que dan ganas de abrazalos. Evidentemente as presentacións e as vendas, polo que me estades contando, a Arturo teño seguido que ten andado por 20 sitios, Daniel tamén nos confirma agora, Toronto, París, New York, é dicir, estamos a falar de libros moi considerados en moitas partes do mundo, porque galegos e portugueses hainos ata na lúa. Daniel, como estás totalmente satisfeito como está a ser a presentación do libro? Eu diria que estou deliciado, porque além dessas apresentações no território nacional, temos essas apresentações junto à diáspora, e já agora, só para lhes dar nota, no próximo ano o livro vai ser ainda apresentado na Califórnia, na Austrália e em Andorra. Portanto, está praticamente esgotado. Estamos já seriamente a pensar numa segunda edição.
Que ben. E do teu lado, Arturo, quantas edicións? Porque estamos a falar dun bombazo de libro que se está a vender moi ben. Bueno, a ver, está sendo abrayantemente desbordante a versión original, que é a de galego en Galicia. Sen dúbida tamén se cadra ata subestimado, mesmo por nós, quero dicir, a editorial, ou cando me preguntaba eu dicía, ten que estar o galego só polo menos 10 días, 15 días nas librarías, porque senón hai moita xente que vai coller o branco do castellano, se cadra xente pois o mellor máis metida en anos que prefiro o castelán, e sin embargo pois as cifras pois están dando claramente unha contrariedade, pero a favor do galego neste caso, que xa vai pola segunda edición, esgotou en 2 semanas, era unha edición bastante cuantiosa, e aí está, pois pasanme cifras moi abrayantes de libro do máis vendido este outono e este Nadal, e no castelán tamén, pero claro, agora estou esperando que chegue a distribución, o que eu creo que é gran nicho, igual que dicía Daniel, dos seus lugares, pois claro que quitado Madrid, Barcelona e Euskadi, puntos onde hai moitos galegos, pois é claro que vai ter máis venda o libro, máis distribución en Buenos Aires que en, poñamos, Sevilla ou Valencia. Así que estamos esperando a ver se xa pro outono austral, alá por marzo, hai distribución e aí acometeremos presentacións, pero tamén me chegan de Europa, vou a Bruxelas a final de xaneiro, farei unha xira tamén por Euskadi, e como digo, son todo boas palabras e sobre todo as respostas nas presentacións que están sendo pois maravillosas e que espero que continúe e que a xente se anime a publicar tamén máis libros sobre o fenómeno. O libro de Arturo, o País Invisible, está, como di el, disponible en galego e despois traducido ao castellano. O libro do Monumento Emigrante de Daniel é un libro bilingüe, xa entre fala moi claro do que é Galicia tamén e do que é Portugal, non? É unha boa síntese. É un libro bilingüe xa portugués e inglés, Daniel. Sim, tivemos tenho tido, aliás, nas várias obras que tenho concebido, a preciosa colaboração de um amigo, que é o professor Paulo Teixeira, que é o tradutor da obra. Nós temos um fenómeno que seguramente nas comunidades galegas acontece mesmo, não é? Nos filhos, netos, lusodescendentes, muitos deles já não falam português ou têm dificuldade em falar a língua dos pais ou dos avós, e, portanto, neste caso, o inglês vai muito ao encontro destas segundas, terceiras gerações da lusodescendência, permitindo-lhes, assim, através do inglês, ter acesso àquilo que é a história, a cultura e esta marca e herança familiar que eles têm recebido muito bem. E a última, Arturo, non é fácil falar ben dun, xa o sabemos, estamos nos dando conta da humildade, da grande humildade que tendes falando das vosas obras, mas se alguén, que seguro que hai moito, chegaron ata aquí no podcast escoitándonos, por que este libro? Por que o teñen que ler si ou si, Arturo? Bueno, no meu caso teño fácil non falar de min porque eu só son un instrumento, pero vamos, tan acaído que fixen este libro porque as miñas obsesións me levaron no seu día a habitar as Américas. Que hai algo atrás, que non quero caer no esencialismo e que os galegos nos chama América, pois pode ser, pero se eu chego a exercer o meu oficio en África, pois non estaríamos a falar deste libro. Así que foi un mero instrumento de algo que é tan noso que, aínda que faltaba, no momento en que saiu, e eu creo que o verdadeiro segredo deste, bueno, pois da vida que está tendo este libro, é que todo o mundo dixo como claro, o sea, todo o mundo viu que iso era algo que pertencía. E algo, conto unha anécdota, é que o título do libro non ia ser ese, tiña moitos títulos, eu dubidaba moito do título porque dicía, non sei se se vai entender o do País Invisible. Alegroume tanto que na primeira entrevista que fixen do libro, aos 2 minutos a xornalista estaba falando da diáspora galega en tanto emigración e exilio xa co sinónimo do País Invisible. Entón dixen, bueno, atinei polo menos nisto. Así que, por que o ten que ler? Porque é a nosa historia contado a través das historias que seguramente escoitou do seu avó, do seu tío avó, do veciño da aldea ou do pai dun amigo que emigrou a algún lado. Non hai galegos en emigración e, polo tanto, se un quere coñecer a súa propia historia e ter a súa propia memoria, ten que lelo.
E Arturo, digo, Daniel, estaba eu ca cabeza a mil cousas. Daniel, por que temos que ler, por que lle temos que dar ese ollo, por que temos que disfrutar nas páxinas do Monumento ao Emigrante? Eu peço emprestadas as palavras do Arturo e adapto-as à realidade e à sociedade portuguesa. Somos um país de imigrantes, a nossa história, a nossa memória, a nossa cultura é criadora de um profundo respeito, admiração e um contributo fundamental dos imigrantes portugueses. Portanto, adquirir ou ler este livro, no fundo, é também homenagear e ter acesso àquilo que é uma parte importante da história portuguesa, que é a imigração. A imigração é uma parte insubstituível da história portuguesa. Portanto, todos nós, seja por ligações familiares, por amigos, ou nós próprios, que já fomos, no caso do Arturo, não é? Temos uma ligação ao fenómeno imigratório. Portanto, também daí o sucesso, digamos, do livro, porque, de facto, há tantos imigrantes portugueses espalhados pelo mundo que o livro é sempre bem recebido, em particular, por estes. Mais nada, agradecervos os dous o voso tempo. Realmente foi unha conversa espectacular. O tempo voa na radio. Levamos aquí máis dunha hora. De certo que tiña preguntas, pois como o libro de Arturo daba para 2 volumes, isto tamén dá para varios episodios dun podcast concreto sobre migración, mas é o que hai. Desde aquí o convite que poidades estar os dous en Allariz tamén presentando en algún momento dado o libro en parcería en común. Son só ideas, evidentemente, xa falaremos, mas sería un gosto tamén tervos por aquí. Teño aquí a miña compañera desexando tamén falar con vos. Hola, boas tardes. Non quixen intervir ao largo da entrevista porque a verdad que me pareceu moi interesante escoitarvos, sobre todo porque, bueno, primeiro, antes de nada, darvos as gracias por facer uns libros no que relatades a nosa historia, tanto a historia portuguesa como a historia galega. Eu, como obviamente neta de migrantes, pois tamén eses procesos ou vivímolos na casa, moitas cousas que se ocultaron, e por eso é necesario darlles voz, ou a través dos monumentos, como é o caso de Daniel, que é do seu povo, que mostra o valor da emigración o importante que no país, como no caso de Arturo, as historias, esas historias que parece que quedan no olvido e que eles nunca chegan a comunicar ou non se chegan a escoitar. Por eso é moi importante. É moi importante tamén, é moi interesante, saíron varias ideas ao largo da entrevista, por eso tamén me gustaría ahora participar e darvos as gracias, que teñe moita relación co que eu iba a falar. Unha delas, das ideas, cando Arturo dixo do sentimento dos fillos dos emigrantes, que eles ao final naceron en países estranxeiros, non pisaron a terra igual, ou viñeron un par de veces das vacacións, e ainda así sinten as raíces o arraigo. Por que se debe isto? Pois seguramente polo proceso de socialización que viviron na casa. Ao final o emigrante necesita, en certo modo, non chegar ao desarraigo completo, porque senón perden a súa identidade. A onde pertenzo? A que lado son? Por eso manter a cultura é moi importante, transmitila é o que nos fai sentirnos unidos o que é noso. Por eso, moitísimas gracias, agora participarei. Graciñas aos dous, obrigadísimo. Aquí quedo con Anaís comentando un poquinho máis dese rescaldo das vosas entrevistas, e comentando un pouco tamén desde a parte psicolóxica o que significa para tantos e tantos migrantes ese paso experiencial, esa aventura de vida no exterior. Graciñas, obrigado Daniel, Arturo, até cando nos vexamos, ata a próxima, foi un placer. Obrigado. Moitas gracias. Boas festas. Felices festas. Felices festas aos dous. Un abrazo, chao, chao. Un abrazo, chao, chao. Chao.
Aquí continuamos no Galiportus despois desta tremenda entrevista con dous nosos convidados de hoxe, con Arturo Lezcano e con Daniel Bastos e Lezcano, estes dous libros falando de inmigración galega e de inmigración portuguesa. Pensábamos que era unha boa temática que puña en valor os dous povos nesa aventura vital na diáspora, con tantísimos puntos en común que comentaron, con dous libros ben diferentes, mais moi similares na esencia, como son Ese país invisible e O monumento emigrante. Estamos aquí con Anaís Prada, nosa psicóloga sanitaria particular, falando desa pegada, non? Desa pegada da emigración. Todos temos xente fora, todos somos parte dese, somos fillos da emigración, gústenos ou non, e xa aí estabas comentando, Anaís, agora nesta despedida aos nosos convidados, ese choque, non? É dicir, como podemos un poquinho facer o esquema de todo o que supón para unha persoa a nivel psicolóxico, a nivel emocional, cales son esos retos, esos desafíos? Bueno, a min gustaríame, sobre todo nesta parte, resaltar unha serie de conceptos, máis ben son factores psicosociais, que independentemente de que a emigración sexa elexida ou forzada, todos en menor ou maior medida van sufrilos, vale? A que me refiro con isto? Un dos procesos primeiros... Guste ou non, vas sufrir o que che ven. É dicir, por moito que penses que és inmune, ninguén que emigra está libre. Non, porque ao final non podemos olvidarnos. Mira, nós cando nacemos nun ambiente estamos inmersos nunha cultura. A cultura non só é o exterior que nos ven, que a música, a gastronomía, as festas, a lingua, que é moi importante tamén, sino hai parte interna como simplemente a forma de vincularnos, do apego, a forma na que nos comunicamos cos demais, expresión de emocións e pensamentos. Entón, ti imagínate que tú tes unha forma de expresión emocional moi aberta da necesidade de comunicar o que sintes ou como queres pensar, e te ves inmersa nunha sociedade ou nun país que é todo o contrario, que o apego e a vinculación é máis ben de tipo evitativo, e tú non podes penetrar en eso. Entonces, en maior ou menor medida, inda que tú elixiras pois, para crecemento persoal, mellor salario, ou simplemente porque queres coñecer o país e a lingua, esos choques van a aparecer. Este fenómeno chamase aculturación. Perdón. Aculturación. Sí. Está bastante resonando cos últimos anos, a veces, sobre todo a xente que nos dedicamos a isto e nos gusta ler sobre estos temas ou escoitar podcast relacionados a isto. É un tema de que se fala moito polos inmigrantes que nos están chegando a nosas terras. Porque esta frase que odio e detesto a escoitar, que é a típica frase de es que non se adaptan. Bueno, non se queren adaptar. Non se queren adaptar. O noso. Pois igual que os galegos cando iban fora, se vamos a ese termo, non se adaptaban. Facíamos guetos. Porque ao final facíamos o mesmo. Non é que non queras, obviamente, tú sí que queres e tes a necesidade de ser parte da comunidade. Pero tamén vai influir moito como esa comunidade te reciba a ti. Aparte de eso, a necesidade de facer comunidade. Como facemos comunidade? Pois como os próximos a nós. Neste caso, por que existen os centros galegos? Porque existiron e siguen existindo en sitios como, que antes falou o compañeiro de Inglaterra e demais, sitios como Inglaterra e o centro galego, en que incluso teñen colexio que van bisnetos de galegos que nunca pisaron a terra, pero falan galego. Sí, son como pequenas, non, como cando falamos de diplomacia, tal eses cual. Consulados. Tal cual. É como ese anaquiño de Galicia ou de Portugal no exterior para que tú non sufras ese desarraigo. É que é unha necesidade, porque mira, porque é unha necesidade. A culturización é como dixemos, cando te ves inmerso, tú tes que cambiar os teus roles, a túa forma de relacionarte todo, e dai suele salir o duelo migratorio, a do migratoria, vale? Unha forma de que a do migratoria non se produzca de forma brusca ou incluso non chega a producirse nunca é mediante isto, mediante as comunidades. Seguir facendo tradicións, as festas, comendo o que comías na casa, compartindo espazo ou vivenzas con outros que están como a ti ou que viviron un proceso parecido. Porque ao final, moita xente, o que digo, nunca chega a vivila,
pero cando chegas a un país novo e veste co duelo por unha pérdida tan grande de que igual deixas atrás non só amigos, os teus pais, de que igual hai xente que deixa os seus fillos. Todo. E deixa a vida que coñecía por irse a un mundo novo a topar, pois, o que o para a terra prometida, non? Como diríamos, un cambio na súa vida. Sí, sí. Cando, Anaís, gustaríame preguntarche, cando chegamos a un momento de estrés, cando hai un trauma, ese estrés postraumático, non? Pois, cando chegamos a esa situación de estrés acumulado tan tremendo, xurde tamén o síndrome de Ulises. Sí, chamase síndrome de Ulises ou tamén o síndrome de desarraigo. Vale, e non acontece en todos os casos, ni moito menos. Mira, as características patolóxicas, vamos a decir que non é un trastorno mental, vale? Que isto que quede claro, a diferencia entre un trastorno mental e algo normal. Non é algo que levas tú de serie, ben claro, despois. E ademais vamos a explicar hasta que punto non é patolóxico e cando comeza a ser patolóxico, vale. Neste caso, as persoas que teñen esta doenza teñen sintomatoloxía moi de carácter depresivo e demais, que son insomnio, tristeza, anedonia. Anedonia refírese a incapacidade de disfrutar as cousas que antes te sentaban ben. Tamén teñen problemas de estrés profundo, ansiedade. Que me pasa, non sei que. Sí, non saber que por que te sintes así, sobre todo. Isto pode ocurrir, sobre todo cando a emigración foi de carácter traumático. Cando son emigracións non elexidas ou forzadas pola situación do teu país. Ahora coñecemos emigrantes climáticos, que eso antiguamente non existía. Sí. E que se ven forzados a abandonar o país por as inundacións ou porque están perdendo territorio e as súas casas desaparecen. Un ucraniano hoxe. Por exemplo. Un sirio, un palestino. Por exemplo, venezolanos. Non hai que ir tampouco a un conflito evidente, que sí que existe conflito, pero non evidente. Colombianos, personas de Colombia. Que ao final eles moitas veces vense forzados a facer eso, non queren facelo, eles aman a súa terra, aman a súa xente, pero teñen que facelo. Ou, bueno, como forma de supervivencia. Claro, falas de inmigración, que tamén o comentábamos cos compañeiros, cos escritores. Sí. Véñensenos á cabeza, temos experiencias e coñecementos en común de tantos marroquís que atravesan o estreito. Porque a maioría da inmigración ven por chega ao Estado por vía de Barajas, é dicir, por avión, polo avión, por moito que nos vendan aquí as pateiras e non sei canto. Completamente. Mais despois, experiencia traumática, venme á cabeza esa foto mítica do libro, tamén aparece no libro de Arturo, dese pai desesperado con ese rapaz esperando a que se vai ao barco para América. Hoxe hai algo parecido, 2.0 ou 3.0, de tantos e tantos rapaces que intentan atravesar o estreito debaixo dunha roda dun camión. Sí, e de feito son as que máis sufren, porque aparte neles pasan dous procesos. O proceso 1, que é a idealización do país de destino. Alá vai ser todo maravilloso. Sí, efectivamente. Eles creen que España é unha especie de utopía. De feito é unha utopía porque non é real, pero creen que van chegar aquí, van ter diñeiro, van poder comprar o que queiran, facer o que queiran, liberdade absoluta. E cando chegan aquí atópanse con discriminacións, con que as condicións económicas non son así, con que os ameten en centros con 60 ou 70 rapaces, cada un de diferentes zonas do norte de África, que non teñen nada que ver. Porque tú dille a un español que é un francés, que che di que non temos nada que ver, verdad? Pois to igual, que ten que ver un chico de Egipto con un chico de Mauritania con un rapaz de Marruecos, claro, nada. Correcto. Eso é o que lles pasa. Estes son os que máis padecen isto. Sobre todo a barrera idiomática, el chegar a un país que non sabes o idioma, ter como te expresas e demais, a discriminación solo por pertencer a esos países. Sí. Que non lle pasaba a portugueses e a galegos cando chegaban a América, afortunadamente, excepto, evidentemente, en Norteamérica. Aí sí que había unha barreira idiomática maior. Sí. Despois, por Europa, esas anécdotas, non, que nos contan sempre daquel galego que chegou a Alemanha e tiña que acabar pedindo o polo no supermercado facendo xestos, non? É dicir, sí, as barreiras idiomáticas aí marcan moito, e a raíz un pouco do que comentas,
ese efecto tamén, non sei se chamaría efecto chamada porque son así moi populista, mas de que pasa con toda esa xente despois do que dixeche, non? Todos eses parentes, todos esos amigos que están dicindo desde o punto de orixen, ven que aquí vou te axudar eu e vas tirar para adiante, que tes unha vida impresionante por... Claro, por eso creo que é moi necesario que se conten as historias e que se conten as historias reales e que se lle dé voz e todo, porque normalmente que unha, bueno, poden agrandalo porque en comparación está mellor e outras veces o que eles ven ou lle contan non é real, é o que quixeron creer. E a colación desto do síndrome de Ulises que falábamos, ao chegar, o primeiro, igual todo te parece maravilloso, onde estou e demais, pero ven a segunda fase, que suele ser os 3-4 meses, que é a fase de todos son dificultades. Aquí non atopo o meu lugar, e aí aparecen estes problemas. Pódese convertir en patolóxico? Pois se pasado máis dun ano continuamos con sintomatoloxía, ese desexo de voltar a pesar de non poder, pois pode ser algo moi patolóxico e moi preocupante. E despois non sei a nivel psicolóxico se isto está tipificado, mas non sei se como falar un pouco se lle pode chamar síntoma ou síndrome, mellor dito, o feito de que tú non és nunca de onde és. É dicir, tú emigras, tanto me ten, para Buenos Aires, para Xenebra ou para Nova York. Ou mesmo nos casos que coñecemos nós dentro do Estado, Barcelona, Euskadi, Madrid, media vida, e agora coave, indo e vindo, tú nunca acabas de ser nin dun lado nin do outro. Eso tamén xenera pois unha, non sei se ansiedade, igual se leva un pouco mellor hoxe en día, mas tamén para a persoa que emigrou, ao final iso pasa, cronifícase e non acabas de sentirte realizado, o que deixaches atrás nunca pode volver ser o que era, e tú nunca acabas de sentirte integrado. Como se sinte esa persoa aí no medio da nada? Sí, a ver, tampouco é chegar a patologizar eso, porque é verdad, pero no feito de que pode que non sexa desbordante o malestar que lle produzca, é ao que me refiro, desde un punto de vista psicolóxico. Pero sí que é verdad, o non sentirte de a hora de construir a túa identidade cando tes os problemas, de quen son, e que é o que desexo facer. Entón, cando non pertences a ningún lado e non ter claras as túas raíces, sí que podes desenvolver outro tipo de problemáticas, máis ben a nivel relacional. Vai ser o maior de vincular. Como vinculo correctamente? Como sinto apego hacia alguén? O amor polas cousas, o disfrute. Como disfruto isto? Non me queren, non me sinto... Efectivamente. Non me sinto parte de algo. E que o apego non... A parte das persoas, que é fundamental, os seres humanos... A veces esquécenos que por eso é importante da comunidade, ser comunidade. Os seres humanos estamos para estar con outros. Salvo excepcións, sí. Que habrá quen disfrute, podes disfrutar da soledad, que non ten que ver, pero estamos para estar en comunidade. Seres sociais. E nós tivemos tantos centros galegos e houve tantos centros portugueses, falámoslo agora cos convidados, mas non hai tantos centros marroquís ou rumanos. Non, de feito é moi interesante o que dixo Arturo, que me gustou moito, do centro de migración. A verdad que é unha idea magnífica. Moi boa. Creo que sí que podría axudar moito, sobre todo a quitar fora os bulos todos que se lles conta e demais, e outra tamén darlle ferramentas para poder chegar ou adentrarse no país, que dai ven o concepto da resiliencia. A día de hoxe todos escoitamos algunha vez hai que ser resiliente e demais, pero que é a resiliencia realmente? Eu tomei unha definición pola actualidade de 2018, que son dous autores especializados sobre todo neste tema, en inmigración e o que é importante ou relevante. Eles definen a resiliencia como un conxunto de habilidades e capacidades para afrontar as adversidades. Vale, que nos axuda a ser resilientes? Por exemplo, no caso das emigracións, hai varios factores. Un deles é ter satisfeitas as nosas necesidades vinculares e afectivas no país destino, tanto polo grupo de amigos que eu fago, porque igual vou ca miña familia, porque coñezo alguén dali e má dentro desa maneira. Logo, ser valorado e apreciado no país destino, apreciado como traballador, valorado por as miñas conversas ou valorado polos meus actos, polo que eu fago.
E despois, un factor que sí que depende de nos ao 100%, o sea, do país que acolle, refírome, que depende 100%, é a solidaridade de darlles un espacio, de deixarlles ser parte da comunidade. Non é tanto, veña, nós vos, este teu centro, este meu centro. Non. É integrar no centro comunitario tamén a diversidade cultural. É a importancia de enriquecernos todos con cada un co que nos podan aportar. Xa. Teño un titular por aquí, Anaís, do 13 de novembro de 2025, as persoas refuxiadas e migrantes presentan maior risco de problema de saúde mental, segundo a Organización Mundial da Saúde, a OMS. Isto, pois non sei, fala barato ou témolo que considerar? Témolo que considerar sempre, pero porque teden en conta que é un termo que pasina un pouco por alto, pero é o dado, o duelo migratorio. Dixeche, un duelo é unha pérdida. É unha pérdida consigo leva unha serie de emocións ou sentimentos. Non ten por que chegar a ser unha depresión, un trastorno de ansiedade ou un estrés postraumático. Pero si per se leva certas emocións e sentimentos, e entre elas a tristeza profunda. Xa. Entón, non nos podemos esquecer que estas persoas, por exemplo, as refuxiadas, eles perderon todo. Non teñen a donde voltar, non teñen... Claro. Non hai nada máis duro, sobre todo cando traballo con nenos que falabas antes, menores non acompañados que veñen de Marruecos ou da zona do Magreb en xeral, que non teño nada, non teñen a donde volver. Xa. E non teñen nada que perder. Entonces, como podes chegar a axudarlles para que eles vexan que sí, non tes nada do pasado, pero podes construir a túa vida de cara a un futuro e crear tú a túa historia. Unha historia con nome e apelidos. Pero é moi difícil chegar a eso. Historia con nome e apelidos que non tiveron, como comentaba antes Arturo, tantas e tantas mulleres, moitas quedaban cuidando fillos, e moitas aínda continúan sufrindo hoxe en día a situación da discriminación, de non verse integradas, de ser parte totalmente allea á realidade, digamos, en destino ou en orixe, é dicir, para as mulleres sempre é doble dificultade. Claro, mira, foi moi interesante eso que dixo o noso compañeiro, o convidado de hoxe, é super interesante, porque antiguamente o de non darlle voz, vale, poden pasar varios factores. Doble invisibilidade. Doble invisibilidade, os fillos tamén dos inmigrantes. Unha delas era moito o que dixeches, moitas mulleres quedaban aquí e era o marido que emigraba. E parecía que elas ao final tampouco podían opinar acerca de como sentían que o seu marido estuvera a miles de kilómetros. Vale. Despois que pasou? Que isto, incluso a nivel personal lo conto, a miña tía foi para Alemania seguindo o meu tío. Cando chegou ali, ela non traballaba ni nada, entón estaba na casa. Que supuxo eso? Que non aprendeu o idioma, nunca chegou a relacionarse con ninguén, non estaba aislada, dependía do seu marido completamente. As relacións con outros galegos podían ser, pero sempre orquestadas polo marido, obviamente. Filtro. Entón, as mulleres invisibles, sí, ao final a súa opinión non foi relevante. E ahora as que están vindo tamén. No salí onde vivo eu actualmente, en Logroño, hai unha comunidade marroquí moi importante, moi importante. E ti sábelo ben, verdad? Sí que noto que as mulleres, moitas delas, pois eso, dedícanse a crianza dos fillos, nunca chegan a ser parte. Que pasa? Que cando acontecen fenómenos máis europeos como é o divorcio, que eles ali no seu país de orixe non o verían contemplado, é cando teñen que empezar, é moi complicado para elas, necesitan moitos apoios. E os fillos, Anaís, que pasa cos fillos? Os nenos ainda peor, os nenos son os típicos que despois no colexio é que o neno non estuda, é que o neno molesta na clase, é que o neno ten TDAH. Teñen todos TDAH. Sí, igual non ten nada de eso, o que ten o neno é un proceso de ansiedade ou de estrés crónico imposto ou vivido por el mesmo, cando non sabe onde pertence, o que decías antes. Ese neno, ao final, está criado nunha cultura dos seus pais, pero vivindo nun territorio que é totalmente contraposto a cultura que seus pais llevan a ensinar na casa.
mesma forma de pôr os límites, as normas. Igual os seus pais teñen un carácter máis permisivo ou máis autoritario, non sei, dependendo do pai. E chegan a un colexio e a imposición de normas é diferente. E que pasa aí? A quen fago caso? Sí. O que teño na casa ou o que teño fora? Así moitos deles, cales son os seus grupos de amigos? Fillos de migrantes. Sí, sí. Que esa é a cuestión. Estáme gustando moito o programa, non sei a ti. A mí encantoume, a verdade, derme unhas ganas de ler os libros. Xa teño, eu que vou facer, xa vou coller o libro e lelo. Non é o noso obxectivo aquí poñernos en modo comercial non, pero merece a pena, a recomendar libros, mas sí que queríamos falarmos de migración e pensábamos que estes dous libros eran unha boa opción de iniciar ese relato tamén partillado das comunidades galega e portuguesa. Sí, está moi ben, sobre todo o significado. A ver, ao final é o que dixo el, non eres galego se non tes un pariente emigrado, non era, claro. É verdad. Nos, ao final, sabes tamén que hai unha cosa que me parece moi curiosa que comentou Arturo, creo recordar, que era o da amabilidade, do acollemento e demais, que eso é moi fundamental. E dime conta, isto é casi apreciación persoal, pero logo estuve lendo un pouco de eso e ten relación. Que tanto os pueblos extremeños como os pueblos galegos, que dentro da España, bueno, os andaluces tamén, son máis migrantes, os que máis emigraron. Sí. Cando tú vas a esas comunidades, fante sentir moitas veces como na casa, cando eres de fora. Sí. O acollemento que se produce nestes lugares é moito maior que igual en outras zonas de España. Porque o pasaches na porque tú sabes, porque o viviches. Claro, empatía. Por eso é necesario que esta historia síganse contando, porque ahora están nacendo nenos que xa non teñen na casa ninguén que estuvera no estranxeiro. Claro. Ou é máis cualificado, que decías tú ahora, pois igual é a súa tía que é enfermeira, e no 2008 na crisis moita xente marchou a Inglaterra, Alemania e demais a facer os traballos que aquí non podían realizar cando tiñan estudos para elo. Pero é moi importante que siga dando voz e que non nos deixemos, bueno, non vamos falar de política obviamente, pero non nos deixemos levar por discursos baratos, sí. De fala barato, como dis ti. Desde logo. Porque é moi importante coñecer antes de falar. Pois o noso saúdo para tantas e tantas persoas que agora, cos medios nos que dispoñemos, poden permitirse o luxo, ou non tanto luxo, de ver as súas familias en época de Nadal e retornar nestes días á casa, a casa dos seus familiares. Non acontecía o mesmo ca emigración dos nosos avós, tamén esa pequena homenaxe para eles desde aquí, desde estos micros, para a xente que se tiña que ir, e que sí que as cousas pois para voltar era outra historia. Se é que voltabas algunha vez, se é que querías, que igual non tes por que voltar, mas eles, pois era unha pena vital, non? É dicir, botabas anos e anos e anos e ao final comunicábaste con un simple telegrama ou unha carta. Xa, é dicir, moitos mudou todo moitísimo. Non, igual reencontráronse xa a punto. Teño unha amiga que sempre conta a historia de cando o seu abuelo, antes de morrer, que o levaron a Uruguai a despedirse do seu irmão. O sea, refírome, para que vexades que igual eran familias separadas por máis de 50 anos, sí. E ainda así ese sentimento seguía existindo, da necesidade de volverse a ver e volver a conectar uns con outros. Pois Anaís Prada, a nosa psicóloga sanitaria aquí de turno, educadora de menores, experiencia amplísima en migración. Non sei se tes algo anotado por aí para concluir, algún desexo, algunha proposta, algún suxerencia, algún cariño que queiras dicir? Bueno, primeiro, felices festas, disfrutade. Sempre. Segundo, lede moito e informardevos moito sobre migración e máis elementos, pero sobre todo isto no que vos podades axudar, informadevos. Recordade que canto máis hospitalarios sexades, máis serán con vos. Entón, non olvidedes que se fomos pobo de inmigrante non quere decir que non volvamos a selo e que en algún momento nós sexamos o inmigrante, non o outro. Pois con estas palabras de Anaís o vamos deixando por aquí. Como decimos, está sendo un auténtico luxo. É un luxo chegarmos ata aquí neste auténtico programón, disfrutando tantísimo das migracións galega e portuguesa con os convidados de tanto nivel.
Escoito Galiportus cada semana en Radio Illariz 107.2 de FM os sábados de 12 a 1 e redifusión sábados ás 10 da noite e luns ás 6 da tarde. Tamén na súa emisión online e nas emisoras da Coac FM Coruña. Se prefires, tesnos nas plataformas en iVoox, Spotify, Apple Podcast, Podgalego, Deezer e tamén no YouTube. E non esquezas seguirnos nas redes e enviarnos calquera dúbida, proposta ou queixa a galiportuspodcast@gmail.com. Aquí o programa de hoxe marchamos, como non, cun auténtico clásico de Ana Quiro, Homenaxe ao Emigrante. Chao, chao, obrigado, un placer. Terra de homes que migran e de mulleres que deixan a súa patria querida. Galicia, estás quedando soliña, sin fillos que tanto sufren para volver a terriña. Galicia, estás quedando soliña, sin fillos que tanto sufren para volver a terriña. Lutaremos todos juntos con forzas de corazón por una Galicia nova pero sin emigración. O que nunca estivo longe non sabe que padecer, de longe as penas aumentan para quen sabe querer. Terriña, donde tantos fillos faltan, lonxe do pobo que aman, sempre sospirando amantes. Naiciña, así te chamamos todos e queremos ofrecer homenaxe aos emigrantes. Naiciña, así te chamamos todos e queremos ofrecer homenaxe aos emigrantes.